boas tardes, noixes a todos. Gracias, non? Damos comezo a orde do día. Antes de nada, ratificar a urxencia do pleno, unha vez que votemos a urxencia, depois empezamos cos puntos de orde do día. A fundamentación da urxencia, ou dos días que falamos, bueno, dos días, pero non pleno, dos días festivos, porque non lo mandan ter antes do 1 de setembro, a rede de aprobación definitiva deses días, xa non hai plenos antes do 1 de setembro. E a outra é unha ordenanza, que iso, prefiro que expliques o da ordenanza, Pablo. Non explicar a ordenanza, porque é urxente, porque é urxente agora. Porque eu sei por qué, o sea, é dicir, que se non aprobamos o antes posible, o retraso en todo o procedimento nos levaría pois a non aprobado mellor neste ano, entre a exposición pública, volver a traer a pleno, entón tamén non temos, creo que é o momento para o exame, dado que sabedes que hai que facer a convocatoria das prazas e todo eso de sacar isto antes posible. Votamos entón a urxencia. Votos a favor da urxencia. Vale. Os días festivos que vamos a acordar son o 20 martes 25 de abril e xoves de agosto, o día de San Lorenzo e o día de San Marcos. Os días festivos comunitarios pois son o día das letras galegas e o día de Galicia, non me saía a nación galega. Despois xa non vamos a ler todos os que son de ámbito estatal, que tamén nos afectan, pero son os de sempre, que non coinciden en domingo nin en sábado. Pasamos a votar, porque isto xa o comentáramos para xa ter a proposta que os acordados. Entonces, votos a favor. E agora, o segundo punto da orde do día. Leo a proposta de acordo. O Pleno Corporativo, órgano competente para a adopción do presente acordo na aplicación da legislación vixente en materia de réxime local, emite o mesmo baseado nos seguintes antecedentes e fundamentos xurídicos. Antecedentes administrativos. 8 de xuño de 2022, a Alcaldía formula consulta pública previa sobre o proxecto de ordenanza fiscal da tasa por dereitos de exame na aplicación do artigo 133 da Lei de Procedimento Administrativo. Documentación acreditativa da publicación da consulta pública previa na página web municipal dende o 8 de xuño ata o 23 de xuño de 2022. Documentación acreditativa da publicación da consulta pública previa na sede electrónica municipal dende o 8 de xuño ata o 23 de xuño de 2022. O 30 de xuño de 2022, a Alcaldía formula información pública e audiencia aos afectados sobre o proxecto de ordenanza fiscal tasa por dereitos de exame na aplicación do artigo 133 da Lei de Procedimento, incluindo o texto da futura ordenanza fiscal. Documentación acreditativa da publicación de información pública e audiencia aos afectados na página web municipal dende o 1 de xullo ata o 16 de xullo e da acreditación da publicación na sede electrónica dende o 1 de xullo ata o 16 de xullo de 2022. Providencia da Alcaldía do 22 de agosto inclando o expediente administrativo, así como o proxecto de ordenanza fiscal, informe do Departamento de Urbanismo relativo a datos necesarios para elaborar o informe técnico económico do 23 de agosto, informe técnico económico relativo ao estudo de custos da tasa do 23 de agosto e informe de intervención e tesourería municipal sobre o expediente administrativo do 23 de agosto. Fundamentos jurídicos. O Concello de Arouxame ten interese público en aprobar unha ordenanza fiscal reguladora da tasa por dereitos de exame. O órgano competente para a adopción deste acordo do Pleno Corporativo na aplicación do artigo 22 da Lei Reguladora das Bases do Réxime Local. Seguiu a tramitación prevista no artigo 133 da Lei de Procedimento Administrativo para garantir a participación da cidadanía na elaboración das normas e regulamentos. O procedimento para aprobar a ordenanza fiscal é o regulado no artigo 17 da Lei de Facendas Locais. A vista disposto, o Pleno Corporativo acorda aprobar inicialmente a imposición da tasa por dereitos de exame e a ordenanza fiscal reguladora da mesma nos termos que figuran no expediente coa redacción recollida no anexo a este acordo. Abrir un período de información pública por un prazo de 30 días hábiles cun anuncio que será publicado no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro da sede electrónica do Concello.
No caso de que non se tivese presentado ninguna reclamación ou suxerencia, entenderase definitivamente adoptado o acordo que até ese momento era provisional. Unha vez que o acordo provisional se leva definitivo de xeito expreso ou tácito, a entrada en vigor da taxa da ordenanza fiscal reguladora terá lugar cando se publique completamente o seu texto no boletín oficial da provincia. Unha cousa que pasamos entonces a votación. Votos a favor? Bueno, pues nada máis, levántase a sesión, non sei que quiere comentar. Sí, bueno, más o menos